máis xente da que nace, nace pouca xente, e vai se emigra máis xente da que ven aquí. E eso é sintomático da incapacidade do goberno da Xunta de Galicia, do Partido Popular, de xenerar un país con oportunidades para a xente. Un país con oportunidades para vivir non expulsa a súa xente fora. Un país con oportunidades para vivir, nun país con oportunidades para vivir, nacen menos, medra a poboación. Galiza é a segunda comunidade autónoma onde máis descende a poboación en termos absolutos. E a terceira en termos relativos, só superada por Castela de León e Asturias. E eso é o máis sintomático da incapacidade deste goberno para ofrecer alternativas para este país. A partir de aí, explicamos todo, podemos dar datos os que queiran. A xente vai ser este país porque non encontra traballo, non encontra unha forma de vida digna e non nacen nenos porque non hai expectativas vitales para a xente moza. Punto. Básicamente é eso. E dentro deso, o rural sufre máis acentuadamente a sangría. O rural se despoboa, o rural embellece, o rural se masculiniza. No rural non hai alternativas. E xa sei que vostede, nun discurso tan original como é repetindo, dirá que somos catastrofistas. Non me chame catastrofista, señora conselleira. Desminta os datos que lle dou en e que lle dá o propio texto do plan de desenvolvemento rural que vostedes presentan no análisis que fai. Leo algunha cousa, especialmente en castelán perfecto, o documento tamén. Especialmente significativo é o caso das provincias de Lugo e Orense, onde sumando entre ambas apenas suman el 22% da población gallega e el 57,9% da superficie. Un tercio dos seus habitantes residen en sus respectivas capitales de provincia. Los efectos negativos de la excesiva concentración de población se agravan como consecuencia de su dispersión. La población gallega sufre un progresivo envejecimiento. El 22,4% de la población tiene más de 65 años, cifra que se eleva al 27,6 y 28,4 respectivamente en Lugo y Orense. La edad media es de 45,4 años, que se amplía a 49 en las provincias de Lugo y Orense, donde el índice de envejecimiento cifra valores preocupantes. El análisis de crecimiento vegetativo muestra un saldo negativo continuado, especialmente acusado en las provincias del interior. Tamén fala da alta tasa de desempleo e riesgo de pobreza. La población activa gallega supone el 57,5% del total, con diferencias notables entre la faja costera y las provincias interiores, donde los porcentajes se reducen como consecuencia del envejecimiento, etcétera, etcétera. El 23,7% de la población gallega está en riesgo de pobreza, cifra que asciende al 35,5% en la población del rural. Señora conselleira, o documento presentado pola súa consellería, isto é catastrofista? Ou é a constatación dunha realidade, señora consellera? E unha vez constatada a realidade, a usted esta situación parecelle que podemos ter unha visión optimista, parecelle que hai que continuar con estas políticas que llevan a esta situación, ou cree que ante esta constatación desta realidade hai que facer políticas que cambien esta realidade, señora consellera? Primeiro, gustaríame que me dixera eso. Gustaríame que me dixera porque non as fixeron a toda hora e se pensa cambiar. Porque o documento que nos aportan, palabras textuais unha vez máis, é de continuidade crítica. Continuidade crítica. Non se replantexa o modelo. Para vostede, os feitos demostran que está contenta con esta evolución do rural galego e de Galicia. Porque nesa realidade onde a xente se vai deste país por falta de oportunidades, o rural, señora conselleira, podería ser unha oportunidade. Podería ser unha oportunidade, pero hai que facer políticas para que iso sexe así. A xente non abandona o rural, máis bendito, non é expulsada do rural por gracia divina, nin porque sea algo natural, señora conselleira. Son expulsados do rural porque se fan políticas que conllevan que se expulse a xente do rural. Retíranse servicios públicos en base a un criterio economicista que só ten un camiño: a destrución do rural. E ese criterio é o análisis economicista a curto prazo da demanda e do custo dos servicios. E ponho un exemplo moi claro: Concello de Manzanera, que está pelexando por ofrecer alternativas de futuro para os seus habitantes, para que a xente se quede e para que veña a vivir a xente aquí, ten que loitar para que non retire unha oficina de Caixa de Aforros nos seus tempos,
Ten que loitar para poder ter xestión pública do centro de día e agora ten que loitar por ter un comedor escolar de xestión directa que vostedes lle queren quitar. Si se siguen vostedes ca política do criterio de analizar que evidentemente este servicio é moi caro porque cada vez hai menos xente no rural, o transporte en tren non se sostén porque hai moi pouca demanda, o transporte de autobús non se sostén porque hai moi pouca demanda, as oficinas de extensión agraria se pechan porque non hai pouca demanda, o que están facendo é agravar ese círculo infernal, señora conselleira. Si vostedes queren revertir a realidade, teñen que cambiar o criterio e teñen que apostar por, primeiro, dotar os servicios necesarios para que os habitantes do rural disfruten dos mesmos dereitos que un habitante da cidade. E entón verán como sí que volve a xente rural. E a xente se queda no rural, porque a xente lle quere o sitio onde nace e onde vive. E cando se vai, sempre é forzada de xeito xeral, señora conselleira. Por lo tanto, dígame eso. E tamén dígame, si é capaz, dígame, nós creemos que o modelo debe ser concentrar a población no eixo atlántico, nas cidades, aumentar os consumidores disponibles para as empresas, e o rural non é rentable para nós. E digo, e se xa sincera, e non o faga de xeito implícito como fai no plan de desenvolvemento rural. Vostede fai un documento de continuidade crítica, polo tanto, renuncia ao cambio, e ademais dixo, analizando o documento, señora conselleira, tómase decisións sin ter analizado as políticas anteriores. Cando se di que o éxito da medida do asesoramento de medidas de aconsellamento, pero non se cifra ese éxito. Non se di en base a que se mide ese éxito. Cando fala vostede do éxito medidas de plan de mellora, tampouco cifra ese éxito en nada. Por lo tanto, non hai un análisis serio. Unha cuestión moi concreta. A Xunta de Galicia, a pesar de que presume de solvencia económica, parece ser que a solvencia económica non sirve nada para as persoas, posto que o esforzo económico que fai a Xunta de Galicia no plan de desenvolvemento rural é moi inferior ao que fan as outras comunidades autónomas. E ponho un exemplo, unha comparación. Si comparamos co esforzo económico que fai Asturias, que Asturias en todos os criterios é 2,7 veces menos que Galicia, si multiplicamos o esforzo que fai Asturias por 2,7, teríamos 350 millóns de euros máis para este período 2014-2020, señora conselleira. Unha vez que o Estado decidiu non financiar o 50% da súa achega, a Xunta de Galicia non fai unha aposta. A Xunta de Galicia non fai unha aposta económica e se traduce nun esforzo moi inferior. Decíamos que o rural pode ser unha oportunidade contando cos actores que existen no rural e cos actores que apostan polo rural. E vostede renuncia a facer un proceso de reflexión conxunta con estes actores e non fai un proceso de participación infringindo o principio do partenariado que hai na Unión Europea. E lle poño tamén exemplo, Euskadi ou Midi-Pirenei en Francia, que fixo un proceso de participativo con 31 xuntanzas con actores sociais, organizacións agrarias, culturais, veciñais, etc. 31 que acabou en dúas sesións plenarias cun documento de conclusións exposto en Asamblea, en Euskadi tamén. Vostede non fixo un proceso participativo. Por que? Porque vostede fixo un documento ás costas do rural. Porque para vostede isto non é política. A política significa querer transformar as cousas. Para vostede fai un exercicio de burocracia para cadrar as contas da Xunta, pero en ningún caso é un documento para darlle solucións ao rural galego. Vou rematando xa unha serie de preguntas que non quero que queden no tinteiro. Por que non se fixo este proceso participativo, señora conselleira? Como analiza e define a situación actual do rural? Se é mellorable, se estamos no bom camiño, se os datos o demostran que vamos polo mellor camiño? Si considera prioritario revertir esta situación e se así, cales son as propostas que van a revertir esta mesma situación? Se a Xunta de Galicia ten unhas contas tan solventes, por que non se fai un esforzo económico similar a outras comunidades autónomas? E se vai a recortar os grupos de desenvolvemento rural? Se van a cubrir todo o territorio estes grupos de desenvolvemento rural? E por favor,
como xa nos conocemos moito, eu creo que a retórica que pode aportar aquí, dicindo frases ao estilo de que estamos apoiando o rural galego e o sector agrario e reconocemos o esforzo, eso é perder o tempo, non é útil para os galegos e as galegas, e pediría que non a utilizase como fai habitualmente. Gracias, gracias, señor Sánchez.